Un logo conformado polos remos da Manuela e a letra de Castelao converteuse na nova imaxe do comercio e da hostalería de Rianxo. Veciños e visitantes poden atoparse con esta estampa distintiva nos panos de mesa de moitos bares e restaurantes, así como nas etiquetas de agasallo dos comercios. Nos restaurantes e nos bares é como a nosa primeira presentación. Pensamos que quedou moi ben, a todo o mundo lle gusta moito tanto o logo e é unha maneira de que efectivamente o que queremos da hostelería é que sigan con este logo. Xa moita xente nos dixeron que efectivamente que sí que van a seguir mercando estes panos de mesa para efectivamente ter unha carta de presentación de todos de cara aos que veñen de fora e a nós mesmos, pois porque nos identifica moi ben, ou todos creemos que nos identifica. Esta campaña, denominada Rianxo, o noso xeito, non só pretende dinamizar a actividade económica a través da imaxe corporativa, senón tamén promover o uso do galego no trato directo cos clientes. En colaboración co equipo de normalización lingüística, pois podamos atender ás persoas que nos acerquen no noso idioma como primeira lingua. É unha forma de ser e de mostrarle a xente que en Rianxo, falando no noso idioma, tamén se pode vender e atender ao público de moi boa maneira, presentándolle as cousas a unha primeira vista, porque iso tamén é a cultura. Rianxo tamén vive de cara á cultura, de cara á lingua. Ata o momento, o balance da campaña, na que participan ao redor de 80 establecementos, está a ser do máis positivo.